hoxe xa sabedes, vou falarvos de comisións de servicio, de conciliación e de saúde. O que detectei estes días por preguntas que me fixestes e xente que me escribiu é, a pesar de que xa teño vídeos na canle de YouTube e de que tedes moita información nas webs dos sindicatos, etc, notei como que me estades facendo preguntas como que houbese de repente moita xente nova que non saiba nin sequera o que é unha comisión. Entón, tendo en conta iso, pois vou ir pouquiño a pouco e despaciño e con boa letra, sen presa, pero sen pausa tamén. Entón xa digo, vou intentar explicar todo o máis claramente posible. E despois, se hai dúbidas, ao final, pois podes facer as preguntas que irades, vale? Agora, se non vos importa esperar ao final, porque así non teño que estar atento ao chat ni nada. E xa ao final do directo, bueno, xa sabedes, non? Teño que falar das comisións de conciliación e das de saúde. Entón, primeiro falarei dunhas e despois das outras, para non mesturar todo. Entón, cando acabe cos de conciliación, que será o primeiro... Non, creo que vou empezar cos de saúde, que son máis difíciles, e así xa me saco de diante. Entón, cando acabe cos de saúde, podedes facer as preguntas que queirades das de saúde, e cando acabe cos de conciliación, facedes as preguntas que queirades de conciliación. Esperad un minuto, porque teño que abrir aquí o meu guionciño chuleta, que como sabedes teño aquí sempre para intentar non olvidarme de nada, aínda que ás veces pois é imposible non olvidarse de algo. Bueno, entón, como vos dicía, comezamos xa coas... Deixadme quitar isto de aquí. Comezamos xa coas comisións de saúde, vale? Antes de explicarvos, de entrar na aplicación e de que vexades como se pide na aplicación, porque sinceramente eu creo que é máis complexo entender como funcionan as comisións que despois facer a petición na página web do CADP, que é onde se fai, xa veremos despois. Entón vou empezar por iso, vou vos dar así unhas nocións xerais sobre as comisións de saúde, neste caso. Entón vou falar un pouco dos tipos que hai, porque xa digo, como detectei que hai xente que non sabe nin que existían, porque preguntoume moita xente estes días en que consistían, etc, pero bueno, así, dito dun xeito moi xeral, as comisións pro que son, pois é, ben sexa por motivos de saúde propios ou de saúde dun familiar, neste caso, ou no caso das conciliacións por ter fillos, pois digamos, é algo ou uns procedementos que se poden usar para ter, digamos, un destino máis cerca do voso domicilio, vale? Que supoño que cando pides unha comisión pois é o que realmente buscas, ter un destino máis cerca do voso enderezo. Por exemplo, se tedes o destino definitivo moi lonxe, pois isto é un método para estar un pouco máis cerca, sobre todo, xa digo, se hai fillos ou fillas pequenos ou pequenas, problemas de saúde teus ou dun familiar, vale? Iso é así como en xeral o que son as comisións, vale? Despois, no caso das de saúde, tamén as de conciliación, están en prazo a día de hoxe, empezou o prazo onte luns, día 15 de abril, e vais estender ata o 26 de abril. Aquí o prazo é sempre o mesmo, aínda que vos pareza raro, e aínda que cada ano sexa distinto, realmente o prazo é sempre o mesmo. Por que? Isto tamén o preguntades moito. Porque o prazo é sempre 10 días hábiles, son 10 días hábiles desde o seguinte ao que se publica a adxudicación definitiva do concurso xeral de traslados no Diario Oficial de Galicia. Isto ocorreu o venres pasado. O venres, como ben sabedes, publicouse a adxudicación definitiva do CXT no DOGA. Entón, desde o día seguinte, hábil, se entende que era hoxe onte luns, pois comeza o prazo, vale? Por certo, venres, que foi un pouco a tope en canto a publicacións da Consellería, porque ademais do DOGA do CXT tamén se publicaron as instruccións para a toma de posesión do CXT. Por que falo disto? Porque hai moita xente que pregunta: mira, eu como vou pedir unha comisión de saúde ou unha comisión de conciliación, teño que tomar posesión do destino que me dan do CXT, porque como probablemente me den unha comisión e non vou estar no destino do CXT, teño que tomar posesión? Sí. Do destino do CXT, independentemente de que fagades despois unha permuta, de que pidades unha comisión, de que vos den, non sei, un concurso de direccións, a atención preferente, o que sexa, tedes que tomar posesión sempre do voso destino do concurso xeral de traslados. É algo moi sinxelo, tedes unhas instruccións, están en Discord, estou me rindo aquí porque me mandan mensaxes os meus compañeros de traballo moi simpáticos.
Ai, de verdad. Bueno, entón iso, tedes aí en Discord as instruccións, é moi fácil, é enviar un correo, consiste en enviar un correo electrónico a persoal, tampouco da provincia onde vos dan o destino, tampouco é nada complicado, xa digo, na folla esa de instruccións está todo moi claro. Benvidos e benvidas a todos os que estades dando agora aí a seguir a canle, que xa vos digo, non vos costa nada darlle a seguir, a min tampouco é que me dé ningún beneficio, pero bueno, cantos máis sexades, pois máis divertido é tamén. Así que nada, dadelle aí a seguir, que non vos costa nada, e se ademais podedes escribir no chat tamén preguntas, vale? Xa digo, cando acabe, mellores preguntas. Bueno, entón nada, das comisións de saúde, como dicía, vou vos falar dos tipos que hai, documentacións prioridade, como vedes aí, e os requisitos, vale? Entón, o primeiro serían os tipos, vale? Que tipos de comisión hai? De saúde, pois hai dúas, vale? As comisións de saúde propias e as comisións de saúde por un familiar. Aquí hai sempre a mítica pregunta de mira, preguntades, eu teño non sei que enfermidade, ou o meu familiar ten non sei que. Podo pedir a comisión? A ver, pedide a comisión, vale? Quen decide se concede unha comisión ou non é a comisión de valoración das comisións, vale? Entón vos non preguntedes xa eso, directamente pedida, porque o non xa o tedes, vale? Entón, se tedes algún dos motivos para ter unha comisión de saúde propia, que é ter unha enfermidade propia, sexa cal sexa, pois pedidea, vale? Lóxicamente, se a enfermidade propia que tes é que tes catarros habitualmente, pois aí, bueno, vale, non che van dar a comisión, vale? Pero, bueno, ainda se queres pedir, és libre de pedila, vale? Despois falaremos tamén un pouco dos requisitos, porque ás veces preguntades mira, que non teño grau de discapacidade do 65% do familiar, podo pedila igual? Bueno, diso falovos un pouco máis adiante, vale? E xa digo, as de familiar pódense pedir pola vosa parella, por un familiar de primeiro grau, sin problema ningún, e de segundo grau, pero no caso de segundo grau tedes que xustificar de alguna maneira que non vai haber un familiar de primeiro grado, directo, que se pode ocupar desa persoa familiar de segundo grau, vale? Pero que saibades que tamén se pode pedir por familiares de segundo grau. Vale, despois con respecto ás de saúde propia, que vos dicía antes que, bueno, que con calquera enfermidade se pode pedir, pero se queredes facervos unha idea de cales son as enfermidades polas que realmente vos poden conceder, existe un catálogo de enfermidades graves, vale? Esas pode ser algo orientativo, pero aínda así vos pedide sempre, vale? A comisión, que non perdedes nada, bueno, tense visto de todo aquí nestes casos. Vale, máis cousas. Documentación e prioridade. Que documentación vos van pedir para solicitar unha comisión de saúde propia? Empezo polas propias, vale? Por de un mesmo, as de familiar despois. En primeiro lugar, un informe médico actualizado, vale? Con informe médico actualizado, que pode ser do voso médico de cabeceira, de especialistas, ou dos dous, o que queirades, vale? Pero o importante é que sexa un informe deste ano, vale? Non nos vale o informe que presentamos o ano último, o ano pasado, nin hai dous, nin nada, vale? Ten que ser un informe actualizado deste ano. O catálogo de enfermidades graves, que pregunta aí Patricia, vou sair un momento daqui para explicarvos onde está ese catálogo de enfermidades graves, vale? Se queredes consultalo, ides á miña página web, profesoradogalicia.com, ides aquí á sección de legislación, e aquí teño un buscador maravilloso. Non é porque o fixareu, pero é que é maravilloso. O que se lle introduces a palabra graves, pois xa automáticamente te leva aquí e xa che sae o catálogo de enfermidades graves, vale? Isto, xa digo, é un real decreto no que tedes que buscar o catálogo, que agora mesmo non sei onde está, pero está por aquí, vale? Aquí está, listaxe de enfermidades graves, vale? Pero xa vos digo, non vaedes agora, non pedir a comisión porque a vosa enfermidade non aparece aquí, vale? Volvo onde estaba, que era justamente, creo que aquí. Vale. Aquí creo que adiantei un pouco, non? Estaba nesta página. Vale. Entón xa digo, do informe médico xa vos contei, vale? E despois tamén, se tivesedes grau de discapacidade, vale? Na vosa enfermidade, nas comisións de saúde propia, xa digo, se tedes grau de discapacidade, non deixades de achegalo tamén, vale? Aínda que non é requisito, vale? Aquí, como vedes,
di que, bueno, que tens que entregalo cando non foses pedido pola Xunta de Galicia. Por que poñen isto de que non foses pedido pola Xunta de Galicia? Porque se foi expedido o grado de discapacidade pola Xunta de Galicia xa vos lo van consultar automáticamente, vale? A non ser que rexeitades a súa consulta cando fagades a vosa petición de comisión, que, bueno, non é moi recomendable, vale? Despois aquí tamén di que non é necesario achegar os documentos que xa foran presentados anteriormente sempre que non se modificasen as circunstancias, vale? Excepto di os informes médicos, vale? Aquí eu xa sabedes son máis partidario de achegar as cousas, vale? Non costa nada achegala de novo, entón eu achegaría porque, dígovos porque o ano pasado, por exemplo, eu fixe unha comisión de saúde dunha rapaza a que lle preguntei se o ano pasado achegar os documentos, indiquei na solicitude que achegar os documentos no procedimento que os achegou, despois saiu excluída porque non tiñan acceso a un destes documentos, vale? Entón, bueno, aínda que en teoría os consultan e non adoita haber problema, que esta rapaza fixenlle unha reclamación e xa admitiron, non? Pero, bueno, que saibades que se metedes a documentación de novo non ides ter menos problemas. Despois, no caso da Comisión de Saúde dun familiar, a parte dos informes médicos, vale, que tamén teñen que ser do ano en curso, ides ter que achegar máis cousas, lóxicamente, vale? A primeira, o libro de familia para xustificar o grau de parentesco, vale? Despois tamén vos piden o certificado de empadronamento colectivo, vale? Debedes estar empadronados colectivamente con esta persoa. Aquí sempre conto o mesmo. A ver, pode haber algún caso, como por exemplo que estés empadronado do familiar polo que pides a comisión pois no mesmo edificio pero ti no A e a persoa no B, vale, neste caso se faz un escrito que acompaña a comisión pois explicando que por X motivos estás empadronado na vivenda que está xusto ao lado, pois eu teño visto algún tipo de comisión nesta circunstancia que se admitiu igual, vale? Pero bueno, en principio certificado de empadronamento colectivo. Vale. Despois aquí tamén hai que entregar o grau de discapacidade igual ou superior ao 65% do familiar, vale? Se non tedes este grau de discapacidade ou se estades aínda tramitando o recoñecemento, non deixedes de pedir a comisión, vale? Pedidea igual, vale? E isto o mesmo de antes, ides ter que achegalo sempre cando non foses pedido pola Xunta, vale? Porque se foi pedido pola Xunta, pois xa vos lo consultan igual que antes automáticamente, vale? E despois aquí, nas comisións de saúde dun familiar, tamén ides ter que entregar un anexo a maiores, que é este anexo 2, é porque teño unha cabeza que é anexo 3. Pois non sei por qué, pero bueno, aquí pon anexo 2. Ides ter que entregar un anexo, sexa o 2 ou 3, da igual, que vos aparece, cando validades a instancia, ao final de toda a comisión, despois ímolo ver, aparece aí a posibilidade de descargar este anexo 3 ou anexo 2, vale? En que consiste este anexo 2? Pois é moi fácil de entender tamén. É un anexo no que o familiar polo que ides pedir a comisión ten que dar o seu coñecemento para que consulten o seu DNI, o seu certificado de discapacidade se fose o caso, etc. Vale? É dicir, é, digamos, a autorización para que a Consellería poida consultar os datos do familiar. Acaba de marcar alguén, o sea que se sodes do Barça, e de correr mirar a ver se marcou o Barça ou marcou Paris Saint-Germain, pode ser o que está xogando. Dígolo porque teño un bar aquí ao lado e acaba de haber un ruido moi grande. Ou é o Atlético de Madrid que lle está metendo unha chosca, que tamén pode ser. Bueno, dito isto, eu penso que non hai moito máis que explicar das comisións de saúde propia e de familiar, a parte destas cousas que vos vou explicar agora, vale? Isto é o mesmo de antes, vale? Son datos que consultan automáticamente, aquí está o DNI, está o grau de discapacidade se os pediu a Xunta, como vos dicía antes, tanto no caso da saúde propia como no caso da saúde de un familiar, e tamén se consultaría se o tedes o grau de dependencia, vale? Isto non ten tampouco maior incidencia. Isto que vedes agora nas vosas pantallas sí que é un pouco máis importante e sí que o tedes que ter en conta. E además hai confusións que agora vos vou intentar aclarar ou ir explicando todo isto que tedes aquí, vale? Non sei se me estás preguntando no chat, porque sinceramente non estou vendo o chat, vale? Entón xa vos dixen, cando remate de falar das comisións de saúde, pois facemos un lapsus para que aí fagades preguntas, vale? Bueno, que máis? Aquí destes requisitos, que son os requisitos das comisións, di ter, se é o caso, destino definitivo nunha localidade a unha distancia superior a 50 km da localidade de residencia. Isto quer dicir que se tes praza definitiva, se és funcionario de carreira e tes praza definitiva, tes que ter o destino a máis de 50 km para poder pedir comisión de saúde, vale?
Que quere isto dicir? Dúas cousas. A primeira, que se tedes o destino a 49 km, a 48, moito máis xa non, pero a 48, 40, pedide a igual, vale? Non deixades de pedila porque teñades un destino a 48 km, pedide, vale? Son 50, vale? Pero se vas por unha estrada son 50, se vas por outra son 52, vale? Entón pedide. E despois, a segunda cousa que moita xente non sei por que confunde é que pensa, ao ler isto, que só se poden pedir centros ata 50 km do teu domicilio. Aquí non di nada diso. Non di nada de que non podes pedir centros que estean a máis de 50 km. De feito, pódese facer, vale? Despois explicareivos algo relacionado con facer peticións a centros de máis de lonxe de 20 km, vale? Pero en principio non hai ningún problema por pedir centros onde vos que irades, tendo en conta o que vos dicía ao principio do directo, que estades pedindo unha comisión teóricamente para ter un destino máis preto do vosso enderezo. Polo tanto, igual non é moi lóxico facer peticións a 200 km do vosso enderezo, vale? Sobre todo na comisión. Pero bueno, iso xa depende de cada un. Despois, isto de ter o destino a máis de 50 km non afecta, por exemplo, se estades traballando, pois, bueno, xa vedes aquí, en centros con xornada partida, en CPI con xornada partida, en CRAS, en centros de educación especial, vale? O que vos comentaba antes dos 20 km, vamos a ver, cando facedes peticións a centros que estean a máis de 20 km, como di aquí, estades obrigados a priorizar, non ordenar kilométricamente, senón a priorizar primeiro todos os centros que se atopen no radio de 20 km, vale? Que implica isto? Bueno, pois que seas de Lugo, miras o que hai no radio de 20 km, e se queres pedir, por exemplo, Vilalba, que creo que está a máis de 20 km, pois vas ter que priorizar todos os centros que haxa no radio de 20. Isto non quere dicir que os teñas que poñer por orde kilométrica, vale? Podes poñeros como ti queiras, pero teñen que ir diante dos que están a máis de 20, vale? Aquí sempre hai tamén moita xente que se preocupa polo de é que este está a 21, quería poñelo antes, non sei que... Non pasa nada, home, por 1 km, vale? Non vos comades tampouco o tarro, que por 1 km non vos van botar a comisión abaixo, vale? Non sei que sexa algo moi descarado, pero bueno. Entón, dentro dos 20 km é certo que hai algunhas excepcións, é dicir, eu faigo peticións a centros ou localidades que están a máis de 20 km do meu domicilio, priorizo todos os de 20, pero dentro deses de 20 que teño que poñer obrigatoriamente si ou si, por facer peticións a máis de 20, aí non teño por que poñer algún tipo de centro, vale? Por exemplo, as EPAPUS, centros penitenciarios, centros ordinarios que imparten ensinanzas de adultos ou calquera outro que teña xornada partida, vale? Despois, outro requisito tamén moi importante, pero que só ten que ter en conta a xente que participa no concurso xeral de traslados, vale? Que ten que ter en conta a xente que participa no concurso de traslados? Que non vas poder pedir na comisión centros que non tiveses pedido xa no CST, vale? Iso é o que quere dicir ter participado e solicitado no concurso de traslados a localidade ou localidades en que se solicita a comisión de servizos, vale? Isto te dou en conta porque é importante, vale? Aquí pode haber tamén algún caso de xente que por determinadas circunstancias non pode cumprir este requisito. O outro día escribíame, por exemplo, unha rapaza que se ia mudar de enderezo, pero claro, non se podía mudar de enderezo ata que efectivamente fose para ese enderezo. Entón, claro, ela quería facer peticións po seu novo enderezo sen aínda estar aí. Entón, neste caso, por exemplo, que hai que facer, ou noutros similares, vale, que teñades o problema este de que non vos coinciden as peticións do concurso de traslados coas da comisión, hai o que tedes que é achegar un escrito xunto ca vosa solicitude de comisión na sede electrónica. Facedes un escrito explicando as vosas o problema que tedes e normalmente tampouco hai problema, vale? En todos estes casos que estou falando así de particularidades e de problemas que vos podes atopar, aquí sí que pode ser bastante recomendable que o sindicato que esteades afiliados ou afiliadas solicitades o seguimento, porque como sabedes, ou se non digo eu agora, os sindicatos están na reunión onde se conceden as comisións e, lóxicamente, se ti estás afiliado e descubres o formulario de seguimento, pois na comisión pois van estar atentos ao que a tua comisión, pois se hai algún problema chamarán, te diráncho, con soluciones, etcétera, etcétera, vale? Digo isto porque dou por feito que todo o mundo que me está escoitando estará afiliado a algún sindicato, o que queirades, pero afiliado aos sindicatos que tamén están para estas cousas, aparte de loitar polos dereitos, vale?
Máis cousas, algo de lóxica que, bueno, de lóxica, segunda orde, que 2 ou máis docentes vinculados a un familiar, pois só pode pedir a comisión un, vale? Non podemos pedir unha parella, por exemplo, polo pai ou sogro, serían a mesma persoa, non? Non se podería facer iso, vale? E despois algo moi importante, iso que aparece aí da dobre instancia, vale? Porque todo o persoal que non teñades destino definitivo, isto van sendo profesorado suprimido, desprazado, en expectativa, en prácticas, persoas que aproben, persoal interino, sustituto, etc, etc, tedes que facer 2 solicitudes. Unha é a de comisión, vale, a de comisión de saúde neste caso, e outra a do CADP. Por que hai persoal que ten que facer dobre petición e persoal que non? A ver, se o pensades, o persoal que non ten que facer a dobre petición é o persoal que ten destino definitivo. Por que estas persoas non fan dobre petición? Porque, lóxicamente, se ti xa tes destino definitivo e non che dan comisión, o que che vai pasar é que te vas po teu destino definitivo. En cambio, unha persoa que sexa provisional, que non ten destino definitivo, se non lle dan unha comisión, pois para algún sitio terán que mandar, vale? E por iso tamén participan no CADP, vale? O caso de persoal interino e sustituto é un pouco diferente, porque aquí temos, bueno, o hándicap ou o problema de que podes ter concedida unha comisión, que isto tamén é un erro que, bueno, ou algo que entende mal moita xente. Ti podes ter concedida unha comisión sendo interino ou sustituto, pero tamén sendo funcionario de carreira, é que despois non haxa praza para ti, é dicir, que non che axudiquen pola comisión, vale? Neste caso, o persoal interino ou sustituto pois tería tamén a posibilidade de participar no CADP, vale? E a dicir algo máis relacionado con isto de persoal interino, pero creo que se me foi un pouco a pinza, non me lembro agora, pero bueno, seguro que máis adiante volve a sair o tema, vale? E bueno, eu creo que estas son as cousas que tedes que ter en conta a hora de pedir unha comisión de saúde, sexa por familiar ou por propia. E tamén moitas destas cousas afectan na comisión de conciliación, é dicir, na comisión de conciliación o dos 20 km é igual que vos lo acabo de explicar agora, o do concurso de traslados para a xente que participa nel é exactamente igual, cambia, por exemplo, de 2 ou máis docentes vinculados familiarmente a que non poden pedir a comisión por conciliación aos 2 pais, vale? Para que me entendades. E penso que podo pasar xa á seguinte páxina, vale? Onde se piden as comisións? Bueno, na páxina web do CADP, isto supoño que o sabe todo o mundo, é esta que tedes aquí na pantalla, vale? Despois, a orde que a regula, por se alguén quer ir un pouco máis alá deste directo e ver onde está regulado todo isto e de onde saco eu todo o que estou explicando, pois digo vos onde se consulta, vale? Se ides outra vez a... Abreuseme para min solo aquí, non sei por qué. Se ides outra vez a miña páxina web, vale, personaldorice.com, outra vez, ides aquí a legislación, en legislación, ou buscades no buscador conciliación, vale, ou, senón, tamén ides aquí a mobilidade, e en mobilidade, abrides o acordeón, e ides vos a comisións de servizo, saúde, e aquí está a orde das comisións de saúde, vale, e mira que ben me ven vir aquí para acordarme dunha cousa que iba a saltar, que é que ata o ano pasado, na orde que regula as comisións, viña algo así como que a partir do 3º ano, pois que, bueno, podía haber problemas para conceder unha comisión, vale? Iso quitouse, eliminouse con esta modificación do ano pasado, vale? Xa non existe nada relacionado con un límite, suposto límite que había antes, que tampouco era así, pero bueno, moita xente así o cría, de 3 anos, vale? É dicir, agora non hai absolutamente ningún límite como xa había antes realmente, aínda que, bueno, ás veces había que dar un pouco a tabarra para que non o tivesen en conta, pero bueno. Quero dicir que agora, sin problema ningún dos 3 anos, vale? Bien. Non se me vai olvidar o que iba a comentar de interinos e sustitutos, porque o teño aquí para que non se me olvide. A xudicación de interinos e sustitutos. Dicíavos antes que para que lle xudique unha comisión a calquera persoa que participe nelas, primeiro ten que haber praza nas peticións que ti fas, que xa digo, o normal é facer peticións que che permitan conciliar ou estar cerca do teu enderezo por motivos de saúde. Entón, o habitual é non facer moitas peticións, entón iso pode provocar que non che axudiquen por comisión, aínda que teñas concedida a comisión, vale? Porque aquí sae primeiro unha concesión das comisións ou denegación, pero despois sae co CADP a axudicación, polo tanto, podela ter concedida e que non che axudiquen, vale? No caso dos interinos, ademais de que haxa vacante nas peticións que fas, ten que haber outra condición, que é, a ver se o digo ben porque é un pouco lioso,
ten que haber tantas adxudicacións ao teu colectivo como posto teñas na lista. É dicir, se ti és o sustituto número 66, tendo en conta interinos os sustitutos, que hai que contalos a todos, vale? És o número 66, necesitas que haxa mínimo 66 adxudicacións a interinos e sustitutos no CADP para que a ti se adxudican a comisión, vale? Prioridade de adxudicación entre comisións, pois dentro das propias condicións dentro das propias comisións de saúde, a prioridade teñena as de saúde propia e despois irían as de saúde de familiar, vale? E entre as dúas, entre as de saúde e as de familiar, teñen prioridade primeiro as de saúde propia e familiar, e as de conciliación, que irían despois destas, van as de tipo 3, tipo 2 e tipo 1. E agora que falo das comisións e dos seus tipos, pasamos ás comisións de conciliación. Vale, algunha pregunta no chat do que levo explicado ata agora? Vou moi rápido, estou soltando aquí un rollo que vos estades quedando dormidos ou dormidas. Chego con entregar un modelo 1 de toma de posesión para CXT Comisión. Non entendo esta pregunta, Uxo, porque para tomar a posesión do CXT tens que entregar os modelos A ou B, ou o modelo que che corresponda no teu caso, que indican as instruccións, enviálo por correo, e cando che dan unha comisión, chegas ao centro e tomas posesión no centro. Entón non entendo moi ben. Vale, non entendo moi ben esa pregunta. A diabetes tipo 1 aparece como enfermidade grave. Poderían darme unha comisión? Digo de antes. Eu non sei se che van, nin son eu quen che pode dicir se che van dar unha comisión ou non. Vale, pero o que dixen antes, non deixes de pedila, pídea, e que sexa a comisión quen che diga se che dan ou non. Non lle fagades estas preguntas a ninguén, non lle preguntedes a ninguén se me van dar unha comisión, porque imagínate que eu che digo que non che dan, e te fías de min, e depois resulta que unha persoa que coñeces coa túa enfermidade deronlla, e que me vas chamar de todo. Entón eu por iso vos digo sempre, pedidea. O sea, non preguntedes xa, pedidea, que sexa a comisión quen vos diga se vos la dan ou non. Moi clariño, alégrome. Creo que che vou escribir porque o meu caso é algo farragoso. Sí, podedes escribirme, tedes... Eso sí, puxenlle horario de atención ao WhatsApp da web. Sinto moito, pero estaba me volvendo un pouco tarumba. Entón, se me escribides fora do horario, non me chegan as mensaxes, así que volvedes máis a escribir o día seguinte en horario de atención, que é do WhatsApp, é de 9 a 7 da tarde, é dicir, é un horario bastante amplo. Así que, onde podemos consultar os centros que teñen xornada partida? Entendo que as de primaria, por iso me faz a pregunta. Vamos a ver, entra na página web da CIGA Ensino e vaite a legislación. En legislación basta ensino a primaria, centros de educación infantil e primaria, creo que pongo algo así, e aí busca catálogo e tes o catálogo, vale? Se non o atopas, envíame un correo ou un mensaxe por WhatsApp e mando o ligazón mañá, vale? Digo por non ir ahora á página da CIGA, vale? Só podemos pedir centros que xa puxeramos no CXT. A ver, repito o requisito. Na comisión podes facer as peticións que fagas. Espera que me estou liando. Déxame ler a frase. Participar no concurso de traslados e solicitar a localidade ou localidades en que se solicita a comisión de servicios. É dicir, todo o que pidas na comisión ten que estar recollido no concurso de traslados. Vale? Pero bueno, o normal é iso. A non ser que che pase algún dos casos que comentei antes e que teñes que chegar un escrito explicando cales son os motivos que te levan a non cumplir con este requisito. Vale, eu teño feito algunha comisión así e non houve ningún problema, pero son motivos teñen que ser argumentados e razonables, vale? Non vale porque me deu por aí. Vale, pero repito, participar no concurso de traslados e solicitar a localidade ou localidades en que se solicita comisión de servicios. Vale? Tampouco é que teñas que poñer todo o que puxaches no CXT. Vale? Para que me entendades. Que máis? Se non participas no CXT e tes destino definitivo, poderías pedila. Eso foi outra cousa que me olvidei de mencionar. Eso que eu tiña apuntado, pero foi como santo ceo, pero dígovolo agora, grazas pola pregunta. Se non podes participar no CXT, vale, se non podes participar porque estás no teu primeiro ano de destino definitivo, lóxicamente vas poder pedir a comisión igual,
ten que ver unha cousa coa outra. Aí non podes participar, entón, ese requisito de participar no CST non o tes. Vale? A distancia mídese desde o domicilio ao centro. Neste caso teño 64 km e dereito a Concilia. Ou entre as localidades que Google Maps di. Vamos a ver, ti colles, metes a Google Maps o enderezo da túa casa e o enderezo do centro. E xa está. Non sei que historia te estás montando aí. Tú dis entre poñer, por exemplo... Non, pon o teu enderezo. Tú vas desde o teu enderezo. E vas ao enderezo do centro. Vale. Efectivamente, velleiro, eso xa non existe. Lara Rozados, Dios, como me soa Lara Rozados. Lara... Lorenzo Rozados, Lara Rozados Lorenzo. Ai, súame moito, vale. Teño dúas preguntas de distancia. Dios, xa contestei, perdón. Referírame a como se toma posesión do definitivo do CXT e da comisión xa a conceden. Pois do definitivo do CXT enviando un correo electrónico, lea as instruccións, están as instruccións aí para que as leades e saibades como se fai, pero enviar un correo electrónico, normalmente con un só documento que é a declaración responsable. E a da comisión vaste ao centro e no centro pois tomas posesión cando o 1 de setembro. Vale, non ten máis complicación. Ai Dios, saltei aquí mil cousas. Vale, paso entón ás comisións de conciliación. Vale, deixame ver as chuleta por se me quedou algo. Saúde. Quedoume algo das comisións de saúde importante. Sempre veredes na páxina web das comisións da Xunta ou cando saca un aviso ou na resolución, ou, bueno, en algún sitio pon que é o único prazo que hai. A ver, tampouco é que sexa o único prazo, porque hai un prazo, a ver, este é relativo, vale, vou no contar e así xa me entendedes. Hai un prazo despois deste que é o prazo para comisións de saúde por causas sobrevidas, vale? Causa sobrevida é iso, unha causa sobrevida, que neste caso vai ser algo que pase desde o 26 de abril ata, normalmente, creo que é no verán, cando saen estas comisións por causas sobrevidas. Entón, se vos pasa algo nese lazo de tempo, ides poder pedir unha comisión de saúde por causa sobrevida. Isto nas de conciliación non existe. Vale? Tedo en conta, vale? É dicir, non esperedes pensando que despois hai outro prazo para comisións, non. Despois só se pode pedir as comisións por causa sobrevida cando realmente hai unha causa sobrevida, vale? Teño aquí máis, a ver. Vale, depois teño aquí apuntadas unhas cousas, pero bueno, son xerais, entón xa as comento ao final, vale. Bueno, empezo coas comisións de conciliación, digo o mesmo de antes, vale? Como non estou mirando o chat porque teño 50 millóns de ventanas abertas, non me sae o chat, non estou vendo o chat, vale? Rocío, nas comisións de saúde propia o que manda en canto a enderezo é o que teñas comunicado en dato á administración, vale? Aí non hai certificado de empadronamento ni nada. Vale, paso para as de conciliación. Se hai preguntas, pois despois faigo outra pausa para que me preguntades, vale? O prazo, lóxicamente, é o mesmo. Aquí vou ir xa moito máis rápido porque moitas cousas son repetidas. Tipos, requisitos, documentación. Os tipos, lóxicamente, son distintos. Antes falábamos de saúde propia e saúde dun familiar. Aquí imos falar de tipo 1, tipo 2 e tipo 3 en función do número de fillos, vale? Tede en conta tamén que se estades agora mesmo embarazadas ou embarazados, ides poder pedir a comisión sempre cando a data de parto, a data probable de parto, sexa anterior a marzo do 2025. Vale? Marzo do 2025. É dicir, nese caso tamén se pode pedir comisión. Aí o que ides necesitar pois é un informe de data probable de parto que vos vai facer, penso que a matrona é a que fai este, por lo menos a mí fixera a matrona, vale? Aquí moitas veces preguntades tamén como ten que ser ese informe, se ten que ser oficial. A ver, ten que ser nun documento oficial, vale? Non faigades como fixeron a mí, que me deron nun folio. Non, iso non vale. Ten que ser un documento oficial, asinado, de todo isto, vale? Entón, que tipos hai? Ademais desta de embarazo a termo con anterioridade a marzo do ano seguinte, hai as de tipo 1, que é cando tes un fillo menor de 4 anos, ou de 8 no caso de núcleos familiares compostos por unha única proxenitora, vale? Esta idade dos 4 anos ou dos 8 mídese
que mal sonou isto de mídese a idade. Bueno, tense en conta a que se ten a 31 de decembro do ano anterior. É dicir, se o vosso fillo ou fillo tiña menos de 4 anos son 3, porque aquí tamén hai moita confusión con isto. Parece aquí que estou como en plan vacilando, pero non, é que é así. É dicir, hai moita confusión con isto da idade, vale? Entón, menos de 4 a 31 de decembro do 2023 significa 3, 2, 1. Ou meses, vale? E se ten 4 a 31 de decembro de 2023 xa non entra na comisión se só tes un fillo, vale? Tipo 2, 2 fillos, pero que sexan os 2 ou as 2 menores de 6 anos ou de 10 no caso de núcleos familiares dunha única progenitora. O do 31 de decembro do ano anterior, igual que antes, ten que ter 5 ou 9, vale? Ou tamén un fillo menor de 6 anos que teña recoñecida discapacidade superior ou igual ao 33%. É de tipo 3, que é de 3 fillos ou fillas que teñan menos de 12 anos ou 16 no caso de núcleos familiares compostos dunha única progenitora, ou 2 fillas ou fillos menores de 12 e que teñan unha discapacidade algún deles igual ou superior ao 33%. Vale? Bueno, vou soltar o que soltei o ano pasado e que tanto alboroto causou. Sinto moito, consellería, pero vou non volver a soltar. Vamos a ver. Aquí se vos fixades, di 8 anos no caso de núcleos familiares dunha única persoa proxenitora. Vale? Para xustificar que és núcleo familiar dunha única persoa proxenitora, a orde, o único que establece como xustificación é o padrón. Vale? Aquí non hai que entregar nada máis que o padrón. Polo tanto, se ti estás empadroado ou empadroada nun domicilio distinto ao da túa parella, a ver quen é o guapo ou a guapa que che di a ti que non formas parte dun núcleo familiar composto por un único progenitor, progenitora. Vale? Teño que dicilo máis claro. Que pasou con isto ano pasado? Eu penso que nunca se dixera así para moita xente. E claro, teño non sei se sorte ou desgracia de que os meus vídeos ás veces pois veos moita xente, vale? Entón, o ano pasado moita xente fixo isto e é certo que houve xente a que na provisional lle viña denegada que lle pedían como que xustificase de alguna maneira que era unha persoa progenitora. E iso todo reclamouse e aceptaronas todas porque, insisto, mentras non a cambien, non hai outra forma de demostrar o de única persoa progenitora que co padrón, é o que pon a orde, vale? Entón, eu aí lo dejo, vos facede o que vos dé a gana. Bueno, antes de seguir, vou facer unha cousa que é bloquear a esta persoa que puxo aí non sei que. Vale. Xa o bloqueei. Perdín o meu guión. Aquí está. Vale, dito queda. Vale, isto xa vou pasar moi rápido porque é todo o mesmo de antes, excepto que aquí en vez de 50 km son 60. É dicir, se tes destino definitivo, tes que telo a máis de 60 km, que en di 60, di 58, 59, como vos dixen antes. Vale? Pero só no caso de profesorado con destino definitivo, vale? O dos 20 km é igual, o do concurso de traslados é igual, o dos cónxuxes é o que dicía antes, só un poderá solicitar a comisión polo mesmo neno ou nena. E o da dobre instancia é exactamente igual, vale? Entón, como vedes, se me dades permiso, pois sigo para diante porque isto é o mesmo que xa expliquei nas comisións de saúde, vale? Que documentación temos que entregar aquí? Pois o informe médico de data probable de parto no caso de que estedes nun embarazo que se vai resolver, non sei como falar estas cousas, que se vai resolver antes de marzo do 2025, vale? Despois tamén o libro de familia ou o que den agora no sitio do libro de familia ou senón o certificado de nacemento tamén vale. E despois tamén todo isto que vedes por aquí de sentenza xudicial, resolución administrativa, todo isto é por se tedes que pedir o tipo 2, pero por exemplo porque tedes un fillo con discapacidade, vale? Son outras circunstancias que bueno, comento tamén que saibades que tamén existen, vale? Máis cousas que consultan automáticamente.
o DNI, como a sempre, o certificado de residencia, que é o que vos dicía antes, vale? Non piden nada máis aquí, como vedes, certificado de residencia. Entón, como comproban se és un núcleo familiar dun único progenitor? Pois se no teu certificado de residencia só apareces tú, pois está claro. Resolución administrativa do grado de recoñecemento, bueno, isto é en algún caso, e os de acollemento, bueno, tamén en algún caso, vale? Gracias por falar claro, me están dicindo aí, bueno, pois agora estou notando que me estou como atrapallando un pouco xa. Entón vou beber un pouco. Ai. Vale. Para rematar, antes de pasar a facer a simulación, vale, na página web de participación, pois participas igual que as de saúde na página web do CDP. A orde que a regula xa non digo mesmo de antes, ides á miña página web, profesoradogalicia.com, entrades na sección de legislación e hai un buscador maravilloso, que para min polo menos é maravilloso para atopar legislación, e o buscador dislle saúde, e ao poñer a palabra saúde xa te leva directamente ás comisións de saúde e a súa orde, vale? A adxudicación sen interina sustituta, xa non insisto no de antes, é exactamente o mesmo que expliquei coas comisións de conciliación. E a prioridade da adxudicación vou na repetir, pero é tamén o mesmo de antes, que son primeiro os de saúde propia, despois de saúde familiar, despois conciliación tipo 3, conciliación tipo 2 e conciliación tipo 1. Vale? Moi interesante a pregunta que fai Chava Guan. De feito, é unha das cousas que antes de pasar á simulación na página web do CDP, a que xa vou acceder, para non olvidarme despois que teño que facelo, vale? Entón xa deixo a página aberta. Mirade, aí Chava One pregunta: se estou embarazado e non teño relación legal, casamento, parella de feito, etc. con nai, como se justifica a miña paternidade? Pois lo tenes jodido, vale? De feito, eu o que fixera para evitarme problemas foi casarme no xulgado, indo ao xulgado casi chorando e dicir: mire, por favor, necesito que me casedes, que me saltedes diante de todo o mundo, non sei que, non sei quanto, vale? Eu digo vos o que faría eu, vale? Pero non vos podo garantir que vos vai a solucionar. Pero o que faría eu é o que lle digo á xente que me pregunta, vale? Porque claro, efectivamente, o que tens que xustificar non é tanto que és o pai do fillo, vale? Máis que xustificar iso, tens que xustificar a relación de parentesco ca persoa que vai ter o neno ou a nena, vale? Iso é máis ben o que tens que xustificar. Entón, como podes facer iso? Pois como che din aí como che di aí como che di Merche aí cunha declaración xurada, bueno, eu chamolle Merche, co teu permiso, eu chamolle declaración responsable. En plan, eu, Pablo Rodríguez Vila, con DNI non sei quanto, enderezo non sei quanto, declaro responsablemente que son o papi de, bueno, que son a parella e o pai do cativo que sexa. Bueno, aí xa lle pos a literatura ti que queiras, pero sí, eu é o que lle digo a todo o mundo, que, a ver, tens que justificar o parentesco, polo tanto, fai unha declaración responsable, porque outra cousa non se me ocorre. Ou faço un casamento express, como fixen eu. Por certo, os notarios casan moi rápido, por se interesa a alguén. Os notarios, así como en 15 días estás casado, ou casada. Pase claro, 15 días xa vas fora de prazo tamén. Se cumples os dous, eso tamén é interesante, se cumples os requisitos nas dúas comisións, saúde concilia, débese pedir as dúas. A ver, sinceramente, se sabes que cumples os requisitos da de saúde, para que vas pedir a de concilia se de saúde che dá moita máis, bueno, dache máis prioridade, eu dicir moita máis, pero dache máis prioridade. Entón, tendo claro, eu pido de saúde só. Podes pedir de saúde e de concilia, sí, pero pois vas ter que renunciar a que tú queiras, que espero que sexa de concilia. Pero sí, por poder podes pedir as que ti queiras, como se pides unha de cada, De feito, eu xa veredes despois que podo entrar e pedir o que me dá a gana. Se desde o meu domicilio non hai ningún centro a 20 km ou menos e quero pedir un que está a 50, diría que pedir os de 30 a 40. Non. Axudicado. Boas, Pablo, a justificación do casamento chega co libro de familia, non? Sí. O de parentesco, sí que chega. Declaración da nai. Sí. Dos dous. Unha declaración responsable vas ter que meter, ou mete as dúas, da nai e do pai, como ti queiras. Vale, isto xa expliquei.
Outra cousa moi habitual de que se pregunta máis, isto pregúntase máis ben en setembro, pero eu xa o solto agora por se para que cando chegue setembro xa non o fagades. Ter un destino en comisión, é dicir, a min dame unha comisión de saúde ou dame unha comisión de conciliación, eu teño dereito ou preferencia a hora de escoller horario? Ninguna, vale? A comisión o que che dá dereito é o que dixen ao principio, a ter un destino preto do teu enderezo ou domicilio, pero non che dá ningún tipo de preferencia horaria. É dicir, tú non podes chegar a un centro e dicir, mira, vou escoller diante túa porque teño unha comisión de saúde. Non. Iso non existe, vale? Se non é a primeira vez que o pedimos, temos que justificar todo? Non. Podes autorizar consulta de documentación, se non me equivoco. Teño que abrir agora a aplicación. É que este ano non abrí moito a aplicación, a verdad, porque isto como normalmente non cambia moito. Entón, xustifica, pero bueno, eu xa vos expliquei ao principio como me pasou a mí o ano pasado cunha rapaza que lle fixen a comisión. Eu autoricei a consulta porque pediu na o ano anterior e despois saiu excluída porque faltaba algo que non deberon atopar ou que sexa. Entón, eu, desde logo, a todo o mundo que me ven facela, aínda que me diga que bebeu o ano pasado, de feito hoxe fixen dunha que bebeu o ano pasado e metinlle todo outra vez. Tamén, a ver, é o que vos digo sempre, eu fago comisións e participacións en CXT e inscripcións nas oposicións para terceiras persoas. Entón, facelo para terceiras persoas sempre asumes ti aí unha parte de responsabilidade que estás uns días preocupado por en plan, joder, a ver se o fixen ben, a ver se o fixen mal. Entón, claro, eu intento ir sempre ao que menos problemas me dé. De feito, xa vedes, para unha vez que vou rápido, porque aquel día acórdome perfectamente, a rapaza veu tarde, eu tiña presa ese día, fixen todo a correr, entón digo, bueno, pois autorizo, che malo será. Pois xusto o día que lle autorizo, pois mal foi, pero bueno. Se levas anos coa Comisión de Saúde polo mesmo motivo, supónse que che van dar sempre? A ver, non se supón, pero non terían por que non darche. Se non nos axudican o CADP, non temos dereito a concilia. Non entendo a pregunta, Marisa. És interina ou sustituta? Non sei por que non entendo moi ben. Se non nos axudican o CADP, non temos dereito a concilia. A ver, é que as concilias axudicanse no CADP. Entón, se non se axudican no CADP, é imposible que teñas concilia. É sustituta, bueno, pois no teu caso, Marisa, se é sustituta, para que ti che axudiquen unha comisión, primeiro ten que haber vacantes nas peticións que ti fas a centros e localidades, e segundo, ten que haber tantas axudicacións a interinos e sustitutos como posto teñas ti na lista de sustitución, vale? Podes participar igual, ai Dios, metesme en cada lío, podes participar. Marcou o Barça outra vez, o que marcou? Que ruído, por favor. Podes participar igual no concurso de atención preferentes aínda pedindo unha comisión. Como se resolvería? A ver, sí, vas poder participar, vale? A atención preferente é probable que se resolva antes do CADP, se non lembro mal. Entón, nese caso, van borrar a túa petición do CADP. Isto sóame, vale? Patricia Muñoz García. Sóame que é así, por outros anos, pero non estou 100%. Son as 11 da noite, estou un pouco para allá, vale? Pero xuraría que é así, a atención preferente resolvese antes do CADP, entón as prazas da xente que iba a CADP que lle deron preferente, como que desaparecen as peticións e xa non che van dar no CADP. Creo que é así, Vale informe privado? Entón para... Sí, porque non vai valer. A ver, cantos máis informes teñas e actualizados, pois mellor. Vale, antes de pasar á simulación na página web que estades vendo agora nas vosas pantallas, vou vos comentar outra cousa tamén importante que non quero que me quede, que é que, por favor, non confundades a restricción para sustitucións co que poñades ou nas comisións ou no CADP. Hai moita xente que pensa que pedindo na comisión X sitios nada máis, agora estou pensando sobre todo en sustitutos e interinos, vale? Que pensando que pedindo para X sitios no CADP ou na comisión, que despois xa para sustitucións xa só me van chamar para aí. Non. Para restringir para sustitucións hai un prazo que é do 15 de xuño
ao 15 de xullo. Entón, aí, se queredes que nas sustitucións vos chamen só ou para unha provincia determinada ou se tedes algún dos motivos do acordo interinos para uns concellos determinados, tedes que facelo aí, nese prazo, vale? E non se fai nin na páxina web do CADP, nin na páxina web de sustitutos listas, nin na páxina web de nada, que non sexa a de sustitutos. edu.xunta.gal/sustitutos. Aí é onde se fai a solicitude de restricción. A solicitude, como a sempre, sí, máis ou menos. Xa digo, non abrí moito aínda este ano, fixen hoxe unha comisión nada máis de saúde, pero non abrí moito, entón agora vou precisamente abrir a aplicación e así xa vemos entre todos e todas se é máis ou menos como sempre ou non. Eu entendo que sí, porque a orde non se modificou. Por lo tanto, se non se modificou a orde, pois vai ser igual. Entón, para empezar con a nosa comisión, estou na página web do CADP, edu.xunta.gal/CADP, que é onde se piden as comisións. Aquí vedes información que vos pode ser de interese, pero que se estades vendo este directo, pois xa podedes saltar, porque xa vos expliquei eu toda máis ou menos. Entón, o que tedes que facer é botón verde daqui da parte superior dereita, identificarvos con chave 365 da que eu son fan ou con certificado digital, que é co que vou entrar hoxe, por variar. Así que entro con certificado digital. Tarda, prométovos que lle din con ese certificado digital, porque hoxe pola tarde, cando entrei a facer a comisión de saúde que fixen, entrei coa chave, tardoume a hostia en entrar. E digo, vou entrar aquí no directo co certificado digital, a ver se vai máis rápido. Pero non foi máis rápido, foi lento igual. Vale, entón, para empezar a vosa solicitude, ves que aquí aparece a palabra solicitudes, entón, pois imos aí, vale? Se xa fixestes algunha, como é o meu caso, vale, non é que as fixase, pero son instancias que teño abertas porque estuven así mirando se era como a sempre. Entón vamos a aparecer, pero o lóxico é que a vos non vos apareza aquí nada e que só vos aparece isto de nova solicitude, vale? Entón, aquí des ter que seleccionar o voso corpo, xa vos vai aparecer a vosa especialidade e en modalidade de participación tedes que escoller a de saúde propia, saúde docente ou conciliación tipo 1, tipo 2 ou tipo 3, vale? Eu vou facer unha de cada, vale? Entón, saúde do propio docente ou familiar do docente, vou facer a de familiar do docente porque as dúas son máis ou menos iguales, pero a de familiar do docente ten máis cousas, vale? Entón, escollo familiar do docente e comezamos a solicitude. A mí, como vedes, deu un erro porque xa tiña outra aberta, vale? Fixen isto así para que vexades que se abrides unha e vos ides dar un paseo e volvedes e queredes seguir completando a que tiñades xa aberta, o único que tedes que facer é, a ver, eu estaba dixen que iba a facer a de vale, teño que pechar a de saúde do propio docente. Bueno, pois sería darlle aquí a modificar, vale? Eu agora no meu caso vou na pechar directamente. O que pasa que seguramente me vai dar erro, a ver. Vou intentar pechala para empezar unha de novo, vale? Teño que seleccionar aquí a especialidade. Vamos a seleccionar a especialidade. Estou na pechando, para empezar unha nova. Isto non vos preocupedes. Envío a sede, ou envíala a sede, xa se pecha, vale? Vale, entón agora se vou a solicitudes, agora sí que me vai deixar abrir unha de saúde familiar do docente. Vale, isto vai ser o que vexades. Estas son as pestanas. Aquí xa me fixei que hai unha pestana nova que non había outros anos, que é esta de documentación. Aquí se vos entregastes documentación en anos anteriores, isto está ben, porque aquí vai vos aparecer o que xa entregastes. Entón, isto que xa entregastes, se non necesitas actualizalo, se non é, por exemplo, o informe médico, podedes autorizar que vos lo consulten en teoría porque o teñen na sede. Aínda así, eu por se acaso igual o volví a meter, pero bueno, que saibades que está aquí a posibilidade de ver o que xa consta na sede. Xa vos digo, se entregastes, se hai xente que estea como a min agora mesmo entrando para ver como se fai todo iso, aquí é probable que se xa pedistes o ano pasado, vos apareza a documentación que entregastes o ano pasado, vale? Entón nada, en datos de participación van a aparecer, que é a primeira pestaña, os vosos datos persoais, vale? Despois, aquí, bueno, os datos profesionais, dereitos preferentes, se tiberades, pois exercédelos, así o desexades, pero como a maioría da xente non nos os ten, estes dereitos preferentes, pois me los vou a saltar, vale? Aquí des ter que seleccionar a vosa preferencia de especialidade nas peticións, vale? No meu caso non aparecía marcado automáticamente, entón se non vos aparece tampouco vos preocupades porque vos vai dar un erro e ides ter que volver aquí, vale?
Despois, en especialidades afíns, se queredes completar horario, isto sobre todo nos corpos de secundaria, se queredes completar horario con outras materias, sodes libres aquí de escoller as que vos queirades para completar o vosso horario. Vale? Eu vou deixalo así. E como vedes aquí, eu teño, en preferencia de provincias, teño Lugo, vale? Isto, desde o meu punto de vista, ter nunha comisión Lugo, non vou dicir que sexa un erro, pero sí me parece demasiado atrevemento e demasiado risco. E explico-vos por qué. Se eu a aplicación lle marco aquí a provincia de Lugo, estoulle dicindo que me vale calquera centro da provincia de Lugo. Entón, se eu estou pedindo unha comisión de saúde por un familiar, que é o que estaba pedindo agora, o lóxico é que queira, o que a mí me parece lóxico, é que queiras estar preto do domicilio do teu enderezo para poder coidar a esa persoa. Vale? Entón, se marcas todo Lugo, eu aquí estaría pedindo a provincia inteira de Lugo, vale? Entón, nunha comisión, eu o consello que lle dou a todo o mundo é que non marquedes ninguna provincia. Vai haber xente, por certo, xente que entredes aquí e non teñades as provincias xa, vale? Eu, pola investigación que fixen, eu creo que isto da preferencia das provincias apareceche se tes que participar no CADP ou se podes, como a min, participar no CADP. Porque ao ser de escola de idiomas, ainda que teña destino definitivo, pode participar no CADP. Vale? Entón non sei se é esa a razón, pero quero dicir, non vos preocupedes se non vos aparecen as provincias e a mí me están aparecendo como vedes aí, vale? Non é un erro da vosa aplicación. Vale, entón, unha vez que cubrades as afíns que consideredes, xa que queredes poñer afíns, e unha vez que decidades o que facer cas provincias, dadeslle aquí a agardar, vale? Este ano, non sei se outros anos eu penso que había aquí o de seguir como no CXT, non sei, bueno. Ides a peticións, vale? Peticións, que vos recomendo eu? Vamos a ver, como xa dixen, facer peticións a centros e localidades pois que vos consideredes, pero para que vos sexa máis cómodo, na miña página web tedes esta aplicación que vos vou ensinar agora, de centros educativos, que non sei se o Chavaone que estaba antes por aí, non sei se é Marcos o que fixo a aplicación, non sei, bueno. Aquí en centros educativos, vale, é unha aplicación que vos vai ordenar en función da vosa localidade, pois os centros de Galicia, vale? Entón, hola Nerea Caste. Entón, se imos, por exemplo, vamos aquí a cambiar localización, vale? Eu voulle dicir que estou aquí, a ver se dou atopar a miña casa fácil, se non poño un sitio calquera, a ver. Sí, eu vivo máis ou menos por aquí. Vale. Entón, pecho isto, marquei aí e pecho isto, vale. Entón agora quero que me ordene, por exemplo, por tempo, entón se quero que ordene por tempo, marco aquí tempo. Quero que me ordene só os centros da provincia de Lugo, entón marco o que non quero que me ordene neste caso. E quero que só me ordene os IES, entón como quero só os IES, borro todo o resto, vale? Entón agora doulle a aplicar filtros, vale? E vedes que a aplicación funciona perfectamente porque o IES San Xillao é o centro que a mí me queda máis preto, despois o feminino, despois o masculino, que está un pouco despois do feminino, por onde vou eu. Xa Montes, Leiras, tal, vale. Entón imaginadvos que eu quero pedir, pois, o San Xillao. Entón, facería clic aquí nesta carpetiña, fago clic, non fai nada a aplicación, pero se faz clic, ves aí que salta un pouquiño a imaxe. Entón, voume agora á web do CADP. Bueno, xa estaba aquí. Voume á web do CADP e aquí pego o código que copiei, que é o do San Xillao que me ides ver agora, vale? En corpo de participación, o meu corpo, a miña especialidade, linguas eu non teño, entón non podo poñer nada, a fin non puxen ninguna, itinerante non me interesa, debe engadirse ao final da lista e doulle a aplicar, vale? Como vedes aquí non me pon aínda o centro ata que lle dé a agardar, vale? Recomendo vos que lle deades a agardar de cada 10-15 peticións para non perdelas, vale? Entón, aquí vedes que o centro que pedín é o San Xillao, vale? E xa vos digo, gracias á aplicación de Marcos, que é precisamente esta persoa que estará flipando Marcos agora, igual estás flipando porque se oupen que eras Chabone, pero é que te has posto Chabone en algún lado. Ou é o teu usuario de non sei que,
Entón quedeime con iso. Teño así memoria selectiva para cousas que non interesan. Entón, quedeime con iso, Marcos. Nada, un saúdo. E grazas de parte de todo o profesorado que use esta aplicación, que penso que vai ser bastante, vale? Xa vos digo, está na miña página web e tamén en centroseducativos.gal, se non me equivoco, vale? E iso é moi útil para facer as peticións, sobre todo para ordenar os centros, vale? E nada, unha vez que acabé, eu só vou facer unha, vale? Porque son fase todas iguales. O único, se quixeredes poñer con afín, pois teredes que marcar este cadradiño, vale? Este cadradiño de aquí e darlle a aplicar, vale? Bueno, de feito podo poñela agora con afín para que vexades, vale? Debe engadirse ao final e aí vai con afín, vale? Iso sí, se queredes pedir directamente con afín, aforrades unha petición, vale? Porque ao facer unha petición con afín, o CDP o que fai é primeiro mirar nesa vacante sen afín e despois con afín, vale? Estou vendo que na aplicación aparecen as peticións que fixen na Concilio do ano pasado. Sí, porque recolle o último CADP, mira ben, non vai ser que sexa o CADP, pero en principio sí que retoma as peticións. Debería consultar que coinciden exactamente coas que solicitei no CXT deste ano. Podería ser motivo... A ver, se máis ou menos pides na comisión o que xa pediches no CXT, tampouco te mates, quer dicir, non se van poñer a comparar e non creo que teñan un detector de informático de se pide o mismo ou non. A ver, máis ou menos, mentres non haxa cousas moi desmadradas, non vai pasar nada, vale? Vale, nada, unha vez que acabades de facer as peticións, lembrade de guardar e ides a datos alegados, vale? Como estamos nunha comisión por cuidado dun familiar, o anexo 2 ides ter que marcalo, porque ides ter que autorizar que consulten o DNI do familiar e máis o certificado de discapacidade, vale? Iso emiteu a Xunta. E senón ides ter que achegalo, vale? O libro de familia para xustificar o parentesco podedes, como dicía antes aquí nestes apartados, indicar que xo entregastes en anos anteriores. Sería no caso da Comisión de Saúde sempre o B, vale? Porque son as comisións de saúde e o A, conciliación, vale? Entón B e aquí, pois entregastes o ano pasado, vale? Eu xa digo, eu son máis de aquí marcar o que vou achegar, é dicir, eu vou marcar o libro de familia, vou marcar o empadronamento colectivo que tamén o teño, e isto nada porque vou autorizar que me consulten porque é da Xunta o que teño, imaginadvos, vale? É dicir, eu teño un libro de familia, teño o certificado colectivo de empadronamento e teño unha resolución expedida pola Xunta de Galicia do 65% de discapacidade, vale? Entón aquí marco isto non o marco porque como é expedida pola Xunta de Galicia, aquí abaixo, bueno, consultan automáticamente, vale? Non sei por que non aparece aquí, pero bueno, consultan automáticamente, vale? Entón eu sería máis ben partidario de facer isto e na sede electrónica subir os documentos, vale? Se vos confiades na consellería, pois marcades aquí que o entregastes o ano pasado e xa está. Iso xa cousa vosa, vale? A ver, o libro de familia para xustificar o parentesco, senón como saben como xustificas o parentesco co teu tío. Aí no caso do tío, acórdate que... Ademais, tío... Pero vamos a ver, tío, eso xa non é segundo grau, creo, tío avó... Eu penso que os tíos avós non son segundo grau, Mira aí o árbol de parentesco, pero... Vale, e aquí poso os datos da persoa de familiar e do seu representante se fose o caso, vale? Entón eu vou poñer por José... Pepe... Xoan, e o DNI sinto so certo co DNI de alguén, pero bueno, aí vai. E nada, agardamos, vale? Ai Dios, puxen máis números no DNI ou que? Bueno, pois poño este que sei que está ben. Non sei por que me deu un erro aí no DNI, bueno. E nada, despois aquí en documentación, nada, e aquí chamame a atención que non poña... Bueno, nada, estaba aquí mirando que non aparece o do grau de discapacidade
expedido pola Xunta debería aparecer aquí en comprobación de datos automática, pero bueno, en teoría consultan automáticamente, pero o de sempre, se tal, achegadelo na sede agora no punto que vos vou mostrar, e xa non hai complicación, vale? En validación, eu vou validar, vale? Pero antes fixadevos que aparece o que vos comentaba antes, descargar o anexo 2, vale? Ides ter que descargar este anexo e teno que cubrir o voso familiar, vanvolo mandar aquí ao buzón de informes. Sería este documentiño, vale? Que ides ver agora. Vale. Isto vai no ter que cubrir o voso familiar con nome, apelidos, DNI, aquí o que autoriza a consulta, vale? Marcades aquí, aquí e aquí. E xa lles consultan automáticamente todo isto, o DNI, o certificado de discapacidade, dependencia, etc. Vale? Isto imprimídelo, asinádelo, escaneádelo, e volvedelo a subir, e enviades isto á sede electrónica, vale? Cando enviades á sede electrónica, que vai vos aparecer unha mensaxe para que accedades de novo á sede electrónica. Eu vou me identificar co certificado digital outra vez. Veña. E aquí é onde vos digo que podedes achegar a documentación, vale? Aquí sería o anexo 2, subídelo aquí. O informe médico, non vos olvidedes de achegalo. O grado de discapacidade, subídelo, o libro de familia, subídelo, o empadronamento colectivo, subídelo, e a copia da resolución do grado de discapacidade tamén o subides aquí. Se queredes engadir algún outro documento, porque vos fun explicando ao largo do directo que podía haber algún caso nos que hai que justificar algunha cousa, pois sería aquí, pulsas engadir outro documento, poslle un título que queiras, daslle a agardar, bueno, pois un carácter non válido. Daslle a agardar e podes subir aquí outra cousa que ti queiras. Vale? E despois nada, sería darlle a continuar, asinar e enviar, asinádelo ou co certificado digital ou coa chave 365 que vos mandan un código móvil e xa estaría a comisión de saúde, vale? Non vos olvidades a chegar o informe médico, o anexo 2 do familiar e o resto de cousas que son requisito, vale? A ver, as comisións é primeiro e segundo grau. Botei un ollo á orde por se acaso estou ahora despistado, pero parella, primeiro e segundo grau. Vale. E xa digo, se queres pedila, ti pídea, pero eu penso que che van denegar por iso. Vale, agora volvo para atrás para as comisións de conciliación, vale? Comisións de conciliación. Eu teño aquí marcada unha tipo 1, pero dá igual tipo 1, 2 e 3, porque aparecen máis ben todas. Entón nada, como a sempre, seleccionades aquí o voso corpo, comisión tipo 1, e dades a comezar solicitude. A min vai me dar un erro, vale? Porque xa teño aberta aquí unha, vale? Entón o que vou facer é entrar a onde entraríades vos, que non vos vai dar ningún erro, vale? Outra vez os vosos datos persoais, dereitos preferentes, igual que antes, especialidade como antes, xa non me vou parar porque é repetir o mesmo, especialidades afins o mesmo, provincias, eu outra vez quitaría a de Lugo, polo que vos expliquei antes, guardar. Imos a peticións, se hai sorte, ainda teño guardado aquí o San Xillao, efectivamente, entón nada, fago a petición, desta volta vou facer con a fin, bueno, non pedín a fin, entón mellor non. Bueno, marco aquí ao final da lista, aplicar, e vedes que xa teño a petición. Doulle a guardar, para que me apareza aquí o centro, e xa teño o San Xillao pedido, vale? Isto é exactamente igual todo, vale? Onde cambia é aquí, en datos alegados, vale? Se sodes un núcleo familiar composto por un único progenitor ou progenitora, marcades aquí isto, vale? Se non, deixadelo en branco. Datos da persoa cónxuxe ou parella só no caso de que o cónxuxe ou parexa sexa persoal funcionario docente. Se fose o caso, marcades isto e aquí escribides nome, apelidos e DNI, vale? Se estades nun embarazo que se vai resolver antes de marzo de 2025, pois aquí tedes que indicar que é un embarazo simple ou xemelar ou de trillizos. Se fose simple, marcades aquí a data de probable de parto. Pois en abril do 25 non pode ser, pero en febreiro do 25 sí. Vale, marcádelo. Neste caso, ao ser un embarazo, vale, que aínda non tedes o cativo, ni libro de familia, ni nada, pois non tedes que cubrir nada máis, vale, só isto, vale.
Se xa tedes con vos o fillo ou a filla, pois nese caso poñedes aquí o nome, eu vou poñer o meu, Gael. Se ten DNI poñédelo, senón penso que se pode deixar en branco. E poñedeslle a data de nacemento. O meu naceu, cando naceu Gael, naceu no 18, vale. E xa estaría, non ten máis complicación. Se tes máis fillos, cubrides máis datos aquí. Documentación que xa se presenta ou presentada con anterioridade. Aquí, como antes, nestas columnas podes autorizar que consulten documentación que presentastes outros anos, ou, se faces o que fai eu, subir todo igual. Que habería que subir sí ou sí? Pois o libro de familia. Isto é, pois que tedes embarazo a termo con anterioridade a marzo de 2025, entón nada. Se fose o caso, copia da sentencia judicial. Se fose o caso, copia da resolución judicial. Se fose o caso, resolución administrativa de acollemento ou de discapacidade. Isto se fose o caso, vale? Comprobación de datos, o DNI que mo consulten e o certificado de residencia que mo consulten, vale? E se tedes algunha destas dúas circunstancias tamén podes consultar automáticamente, vale? Límite de peticións. A ver, se nunha comisión me chegas ao límite de peticións, garanto cheo que a comisión está mal pedida. Sinto dicilo así. Pero se chegas ao límite é que estás pedindo mal a comisión. Porque ten que haber centos de peticións que podes facer. E se faz centos de peticións, estás facendo mal a comisión. Porque lembrade, a comisión enténdese que é para poder estar cerca do teu enderezo. Entón non vas poñer centros a 300 km, non sei. Vale, e aquí gardades. Vale, aquí xa non me deu ningún erro porque as de conciliación pois son bastante doadas. É poñer os datos do cativo, ou se aínda non o tedes con vos, pois que estades en embarazo simple con data probable de parto. E aquí marcar copia de libro de familia, autorizar certificado de residencia, DNI e pouco máis. Vale. Entón, gardades. Agora imos a documentación. Fixadevos que aquí a min aparéceme algo que entreguei no ano 2018. Polo tanto, se o meu libro de familia está xa igual que estaba, que de feito está, pois podería aquí, en datos alegados, no libro de familia, podía autorizar que me consultaran o A, lembrade que é Comisión de Conciliación, e o B de Saúde. Entón, no A, que me consulten o ano 2018. Vale, entón así xa non tería que achegar o libro de familia, vale? Ainda que xa digo, eu achegaría igual. Vale, pero bueno, en teoría está aquí, incluso podo descargalo eu, podo velo, vale, entón supónse que o teñen, vale. E nada, cando rematedes de facer todas as vosas peticións, pulsades en validación, enviádelo á sede electrónica. Imos á sede electrónica. E aquí, pois en función da documentación que ides a chegar, vale, pois se fose un embarazo a termo, pois aquí a data probable de parto, o libro de familia, isto todo son, bueno, en función da vosa situación, que a maioría de xente non ides ter que cubrir aquí nada, nin subir nada, senón nada máis que o informe este, se fose un embarazo a termo, ou o libro de familia, vale. No meu caso xa non o achego, porque como xa autoricei que me consulten, pois non achego nada. Continúo, asinar e enviar, e ou te chega unha mensaxe co código para que asines ou asinas co certificado digital. Entón agora, antes de que me dé algo, pois contesto-vos aí as preguntas que poidades ter. Vale. Se és de lingua galega de secundaria, podes poñer aí como posibles destinos. Proba, pero en teoría eu diría que non. Sobre todo se és funcionaria de carreira con praza. Entendo que non, pero proba. No procedimento do desplegado aparecen dous códigos, o que acaba en A e o que acaba en B, non? Cris. Iso é o que me vas preguntar. Un acaba en A e outro en B, iso. Vale, pois o A é Comisión de Conciliación e o B Comisión de Saúde. Por iso eu agora, cando estaba facendo a simulación da Comisión de Conciliación, escollín o A para que me consulten o libro de familia do 18. Por motivo de saúde propia, vale para restringir os concellos en xuño. A ver, se tes informes médicos, a enfermidade propia é un dos motivos para restringir en xuño, sí.
Teño un familiar de primeira na mesma residencia que cumple os requisitos para tener. Que ten que poñer o informe médico actualizado? Home, pois a situación de saúde do teu familiar. A ver, velleiro, a min extrañame que o médico che vai a preguntar que ten que poñer no informe. Extrañame. O sea, eu chegarei ali e direi, mira, necesito un informe médico deste familiar meu para pedir unha comisión de saúde. E o que vai facer é poñer nun papel toda a historia clínica pois desa persoa, non? Comisión de conciliación, sorry. A comisión de conciliación o A. Non sei se te refires a eso, Cris, agora perdíme. É que nunca pedí ninguna, eu tampouco, Eu tampouco nunca, fixen moitas, pero nunca pedí ninguna, para min. Pero, a ver, isto contesto por lógica, é dicir, a ver, informes médicos teño visto moitos, eso é a verdad. Son informes nos que pon a historia clínica do paciente, é dicir, os CIFCO nocturnos son obligatorios, sí. Sí que preguntan. Bueno, pois se che pregunta que queres que poña, pois non sei que lle vas dicir, pero eu diría, pois poñas a enfermidade que ten o meu familiar, non. O sea, eu sinceramente, eu son un pouco así de clamaré, entón eu ia dicir, o sea, estarme preguntando a min o que tens que poñer tú nun informe. É como se eu veño aquí preguntarche o que lle teño que poñer a nunha reclamación dunha comisión de saúde. Digo eu que se vai a facer un médico informes médicos, non sei. Tamén pedir a de concilia porque esa é a obvia. Sí, a de concilia, como teñes o fillo dancha, eso garantizo eu. Pódese pedir conciliación por varias listas, sí. Por todas nas que estás, por unha, por dúas. Se estás en la ANFIR, na Comisión de Conciliación, supoño que na de conciliación, como xa dixen, compróbase automáticamente o certificado de residencia, o empadronamento. Vale. Que máis? Máis cousas. Bueno, que vos pareceu o directo? Estou un pouco cansado. Que vos pareceu? Foi un pouco atrapallado? Teño 2 fillos, un de 8 e outro cumpre 2 o mes que ven. Entendo que é tipo 1, sí. Porque non tes 2 menores de 6 para tipo 2. Entón tes un menor de 4. Así que tipo 1. No sindicato aos afiliados axuda. Claro, é o que estou dicindo, que eu cando digo que fixen moitas comisións, e cando digo que faigo comisións para terceiras persoas é no sindicato, eu na miña casa non atendo a xente para facer as comisións. Entón sí, no sindicato polo menos no que eu traballo facemos esas cousas, sí. Cando será o próximo directo? Ademais, alégrame moito que me pregunte alguén que se chama Kif Opos. O próximo directo teño dúbidas se facer antes deste que vou dicir agora, teño dúbidas se facer un de resolución de dúbidas así xeral, que hai tempo que non fago, igual o fago. Pero o seguinte fixo e programado que vai haber é sobre oposicións. E vai ser unha entrevista, por fin o podo dicir, a un preparador ou preparadora, iso estou aínda en proceso, pero vai haber o directo finalmente con un preparador ou preparador de oposicións o que lle vou facer todas as preguntas que me enviastes por correo electrónico, por Instagram. Por certo, seguideme en Instagram, veña, correde, Instagram, Pablo Rodríguez Vila, seguir. Porque ás veces pregunto cousas aí en Instagram para despois aproveitar aquí nestes directos
Como non hai moita xente, pois cantos máis haxa, pois máis preguntas me facedes e así é máis fácil tamén facer estas cousas. Bueno, non sei se me expliquei moi ben o que quería dicir, pero bueno, que me sigades en Instagram. A lista de enfermidades graves, sí, mira. Para atopar o catálogo de enfermidades graves, vades á miña páxina web, profesoradogalicia.com. Pulsades en legislación. E hai este buscador, teño que dicilo outra vez, que é maravilloso, non é porque o fixera eu que... Pero que é maravilloso, o sea, pos aquí a palabra graves e xa automáticamente te leva aquí, catálogo de enfermidades graves. E ábrelo e xa está cara ao final, aquí, abaixo. Vale. Vale, mira, mes Rucelo, a ver, eu digoche que seguramente che deneguen porque son primeiro e segundo grau, pero ti és libre de presentala e de alegar todo iso que me dis. Vale, se teu tío avó non ten quen se ocupe del, te faz cargo ti del, encima, se tes algo así, mes Rucelo, algo así como que, non me acordo agora como se chama, de que depende de ti ou que és o seu titor, unha cousa destas. Presenta. Se tes todo iso, presenta. Eu presentaría. Tendo en conta iso, que, bueno, non me sorprendería que me denegasen, pero eu presentaría, vamos. Se está ao teu cargo, sobre todo. Se estás en varias listas de FP e secundaria, podes pedir para unhas centros de menos de 20 e para outros irte aos 50 km sempre e cando priorices todos os de 20 antes. Sí, podes facelo. De feito, hai veces que non che queda outra, porque se é unha especialidade que se dá en 4 centros de toda Galicia, igual só queres pedir un que estea na tua localidade, non? Entón aí igual só faz unha que está a 20 km, a 5 km, e despois noutras pois vaste moito máis kilómetros. Non sei se me expliquei, pero sí que podes facelo. Repetir onde buscar a aplicación do compañeiro. Pero vamos a ver, non coñeces a miña páxina web, Almas Cándidas? Me cago na hostia, pois non será, vou ter que facer unha publicación da páxina web ou algo así. Profesoradogalicia.com, aquí en centros educativos, aquí, é onde está a aplicación para ordenar os centros educativos de Galicia. Vale, profesoradogalicia.com, aquí. Non vin onde salen os prazos para presentar os conciliados. Vou-vos matar. Os prazos, mira, salen en varios sitios, pero mira, saíron, por exemplo, aquí, cando empecé a falar das comisións, saía o prazo do 15 ao 26 de abril das comisións de conciliación, vale? E cando empecé a falar das comisións de saúde, tamén aquí aparecía do 15 ao 26 de abril, vale? A parte diso, se te vas a Discord, ou incluso na miña páxina web, se pulsas aquí en prazos abertos, lévate directamente a Discord tamén, e tes aquí en Discord do 15 ao 26 de abril comisións de saúde e conciliación. Despois tamén está na miña canle de Telegram, a que tamén tedes acceso desde aquí, que por certo, agora xa non é só para secundaria, a canle de Telegram está aberta xa a todos os corpos, e vou poñer información de todos os corpos, vale? E iso, aí tamén está o prazo. Bueno, penso que é suficiente de sitios, non? Que máis? Como sabes se che conceden a comisión? Pois sae unha resolución de admitidos e excluídos. E insisto, que saias nesa resolución de admitida na comisión non quere dicir que despois che vayan a adxudicar a comisión. Vale, simplemente significa que che aceptan a comisión. Outra cousa é que despois que che dean por comisión, vale? Cando se supón que se resolven as comisións? Coño, pois antes do CADP. O sea, é o que dicía antes, hai unha lista de concedidas e denegadas que sairá, pois non sei, ponlle en xuño ou por aí, e despois no CADP é onde sabes se che dan por comisión ou non. Non sei, é que isto non sei explicalo mellor, é dicir, eu entendo que pode parecer algo lioso, pero ti agora estás solicitando unha comisión, entón a consellería primeiro o que fai é responderche se che acepta ou non a comisión. Se che acepta, participas
no CADP con opcións a que che axudiquen por comisión, pero pode que non che axudiquen por comisión. Non sei explicarlo de outra maneira. Algo máis? Sale sí, efectivamente, sale a concesión admitidos e denegados provisional, reclamacións e admitidos e denegados definitivos. Sí, pódese pedir por localidades tamén, por radio de kilómetros, non sei a que te refires. O sea, ti as opcións que tes de peticións é pedir localidades ou pedir centros. Por exemplo, en Lugo, se queres pedir todo Lugo con un código, co código de Lugo, iso sí, o código de Lugo tes que buscalo nos anexos do CADP. Ai Dios, eso creo que non dixen onde estaba. Porque na aplicación que tedes na miña páxina web, iso están os centros, vale? Que é útil para a comisión, pero bueno, se queredes pedir por localidades, tedes que ir aquí a anexos desta web do CADP, aquí en anexos, descargades estes anexos e aí veñen os códigos das localidades, vale? Espero que os fose de utilidade a todos e todas e vémonos no próximo directo aquí en Twitch, que será esa entrevista que farei a unha preparadora ou preparador de oposicións, vale? Veña, abur, chao.